Saúdos, boas noites. Hai 2 incendios activos en Galicia. O de Pantón calcinou xa máis de 2.000 hectáreas e continúa activada a situación 2 de emerxencia como medida preventiva. Houbo desaloxos porque o lume estivo moi preto das vivendas, sobre todo pola noite. En a aldea de San Román de Acedre arderon varias casas. Os equipos de extinción traballan agora en perimetrar este fogo. Imos ver como transcorre a tarde nese punto onde está Paula Cantelar. Pois, David, nestes momentos, segundo nos trasladan dende o Concello lucense de Pantón, esta aldea de Cibrisqueiros é a que máis peligra porque ten as lapas moi cercanas ás casas e, de feito, acaban fai escasos minutos de marchar os medios aéreos pola caída da noite. Este incendio iniciábase o xoves sobre as 2 do mediodía na parroquia de Pombeiro, en concreto na aldea de Lornís, onde tuvo que activarse esa situación 2 de emerxencia. A esta hora, segundo as últimas estimacións de Medio Rural, van 2.000 hectáreas calcinadas nun incendio que chegou a traspasar a fronteira ao Concello limítrofe de Sober e tamén obrigou a mobilizar a efectivos da Unidade Militar de Emerxencias. Como ben dicías, David, tamén se produciron nestes últimos 3 días varios desaloxos, en concreto ata máis de 50 nas aldeas da Belaira, San Cosmede e tamén en Frontón e en Budián, nesa aldea de San Román de Acedre, tamén arderon ata 8 casas, a metade delas estaban habitadas. Na parroquia de San Román de Acedre, en Pantón, arderon 8 casas, 4 delas habitadas. Tamén correron perigo en aldeas como esta que ven de Frontón e nas veciñas Cibrisqueiros e Budián. En total, evacuaron 47 veciños que a primeira hora deste sábado xa volveran aos seus fogares. Algo máis tarde puideron regresar ás súas casas as 17 persoas que foron desaloxadas de madrugada en Abelairas. É que nos dixo a Guardia Civil que recolleramos en seres da casa e por aí, en caso de apuro, marchar de aquí. Agora, o peligro está se empezar arriba outra vez, que este espino non hai que nos pare. Se fai algo de aire... Mira, iso viña hacia abaixo do sur, non? Cando chegou ao pueblo, valemos ya 2 casas que eran as máis necesitadas. E depois xa viñeron os bomberos, xa se empezaron a regar a todo eso. Pero cando nos demos cuenta, xa pasara a carretera para baixo, e xa estaba alrededor de outra casa. Y con mucho miedo, porque ver que el fuego se te viene encima es algo que no se puede escribir. No se puede escribir, estás mojando y ves el naranja que se te asoma y no sabes qué hacer, Desde que hai 55 horas comezara este incendio na parroquia de Pombeiro, preto do Canón do Sil e da estación de tren de Santo Estevo, o lume devorou máis de 2.000 hectáreas. Pasou do Concello de Pantón ao de Sober, logo de que as lapas saltaran o río Cabe. E aínda que as previsións meteorolóxicas pronostican a baixada das temperaturas, preocupa o avance do lume á noite, como sucedeu a pasada, especialmente nesas zonas dos barrancos que caen cara ao Canón do Sil. Segue activa a situación 2 de emerxencia de xeito preventivo pola proximidade do lume a poboacións como a de Lornís. O incendio segue activo e, aínda que hai partes perimetradas, seguen sen control as áreas orientais de difícil acceso para os medios terrestres, áreas con gran densidade de plantacións de piñeiros e eucaliptos. A Xunta mantén activo un seguimento permanente dos incendios a través dos equipos de extinción despregados polo territorio. No posto de mando avanzado de Ferreira de Pantón estivo hoxe o presidente para coñecer de primeira man o dispositivo que se puxo en marcha para loitar contra os incendios que azoutan esta zona da Ribeira Sacra e outros puntos de Galicia. Os técnicos explicaronlle a Alfonso Rueda que a prioridade é sempre garantir a seguridade das persoas. É unha carreira toda hacia... O outro incendio activo está na Fonsagrada. As chamas comezaron esta noite, sobre as 2:30 da mañá, e queimaron con virulencia varias hectáreas. O lume afectou polo momento a unha trintena de hectáreas do monte de Reboira, na parroquia do Trobo. Facéndolle fronte a este incendio, estiveron traballando nesa zona 4 axentes medioambientais, 8 brigadistas de reforzo, 7 motobombas e 3 helicópteros, a máis da Brif de Tineo. O que dende este mediodía está controlado e xa non hai perigo para as vivendas é o do bolo. Un lume que comezou na medianoite do venres e afectou a 250 hectáreas. A situación agora semella estar tranquila, grazas tamén á axuda de algunhas pingueiras que caeron durante a tarde, non? Demetrio Morenza.
Sí, así que esta noite a única luz que vai predominar no medio da escuridade vai ser o alumeado público, como nesta localidade que poden ver aquí ao fondo de Santa Cruz, que obrigou a activar a situación en dúas ocasións ao longo da xornada pasada do venres, precisamente pola proximidade do lume a esas vivendas. Afortunadamente, como decía, de hoxe ao longo da tarde desactivábase xa ese nivel 2 e quedaba controlado este incendio, o traballo das brigadas, o traballo dos veciños e tamén o tempo que sí axudou ao longo desta xornada, que trouxo algo de chuvia, pouco pero suficiente para refrescar bastante o ambiente, e agora mesmo non hai ningún lume activo, aunque sí continúan patrullas vixiando para evitar que en algún momento se poida reactivar algún foco. Así que esta noite todo agarda que sexa escura con alumeados públicos. A primeira hora da tarde, a Consellería do Medio Rural desactivou o nivel 2 de emerxencia ao considerar que pasou o perigo para a parroquia de Santa Cruz. Dígoche que na miña vida, no que teño de tempo, jamás vin o incendio como onte aquí. E eu puxeme tan nerviosa, sabes por qué? Pola casa. Antes xa se levantara o confinamento dos habitantes do núcleo de Santa Cruz, así como dos de Lentellais e do Bolo. Empezounos a rodar o fuego, empezou por aquí todo, estas casas de aquí, mira, e logo xa viña outro por de Lentellais, por aquí xa por a parte de arriba, e todo, bueno, foi momento de moita angustia. O lume que empezou o xoves pola noite na parroquia de Vilaseco está estabilizado, non apagado. Segundo as últimas estimacións de Medio Rural, afecta unha superficie de 250 hectáreas. Ya lo que faltaba, lo pouco que quedaba de ayuntamiento, algo verde, ese podía ir allá todo a merda. E aquel lado seguramente non se salva. É o que hai, porque xa ardeu hai un mes todo eso, e agora volve a arder outra vez, todo. Nos labores de extinción participaron 11 avións, 6 helicópteros, 25 motobombas e 37 brigadas. Tamén se mobilizaron efectivos da Unidade Militar de Emerxencias. E medios galegos e portugueses loitan este sábado conxuntamente contra un incendio no país veciño, pero moi próximo á zona de Xironda, no concello ourensán de Cualedro. Estas imaxes, proporcionadas pola Brit de Laza, dan conta da situación do lume cando chegaron os efectivos galegos.